Sabías que Domingo Fontán foi o autor do primeiro mapa topográfico científico de Galicia, a Carta Xeométrica de Galicia? É un mapa físico recoñecido por ser o primeiro da historia do país, realizado con medicións matemáticas. Investiu 17 anos, entre 1817 e 1834. Tomou como punto cero a Torre da Berenguela. Para realizar esta carta tivo que percorrer a pé toda Galicia. Nela aparecen localizadas as 4.000 igrexas das parroquias galegas, que ata daquela non foran catalogadas, acadando un nivel de detalle que non foi superado ata a aparición da cartografía por satélite. Naceu en Porta do Conde, Portas, lugar que quixo marcar para sempre no seu mapa, por iso se nos acercamos, podemos ler baixo o nome do lugar, Patria del autor. Finou en Cuntis e os seus restos descansan no Panteón de Galegos Ilustres.